Ademais de fío e agulla, para calcetar a veces fan falta outras cousiñas. Por exemplo, uns medidores de agulla. Non é imprescindible, pero moitas veces temos agullas que se lles borra a medida, entón isto é moi interesante para medilas. Este gusta un montón porque non tens que meter para dentro, simplemente deslizar. Moi chulo, dunha tenda de Santiago. Para cortar o fío, evidentemente. E despois marcadores, abertos, pechados. A mí gusta moito isto, é un enganche dependente, podo poñelo na orella ou podo poñelo na miña labor, simplemente para, cando traballas en circular, marcar cal é o inicio de volta e esas cousiñas onde tens que facer disminucións, aumentos. Outra cousa que me gusta moito que sexan magnéticos. Se vedes aquí na caixinha teño un imán, entón cando se me caen simplemente fago así e péganseme, xa está, porque eu sou un desastre, caeme todo, entón así non escapan da caixa. E outra cousa que teño unha pinza do pelo, que non a uso para pelo, senón que a uso para a lana. Explico-vos. A veces os ovillos despelúchanse, entón o que fago é enganchalo, e así non se me desfai. hai outras cousas que non son imprescindibles, pero que a mí me fan a vida máis fácil. Por exemplo, unha luz no pescozo ou un macarronciño destes de silicona para deixar puntos en espera. E agora, pois xa sabes.